Bueno, moi buenas tardes. Un día de campaña electoral que empezou coa xuntanza que presido do Consello da Xunta de Galicia, onde tomamos acordos importantes para protexer o empleo e a actividade económica, de apoio a empresas da nosa comunidade, do mundo do mar, do mundo do textil, do mundo do metal, onde tomamos importantes acordos para facer novos centros de saúde, novos colexios escolares, novos centros escolares. Logo, a última hora da mañán, asistín á toma de posesión, que xa era hora do novo presidente do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, que estivera aí pendiente por os líos internos da xudicatura e que ora xa temos presidente, como corresponde. E pola tarde aquí neste acto que me gustou sobremaneira, que foi un diálogo e un contacto coas nosas xentes do mar, cos sectores dos bateeiros, do mexillón, onde conseguimos nesta pasada legislatura que Europa dera a Galicia e ao mexillón de Galicia a primeira e única denominación de orixen protexida mexillón de Galicia, que é un recoñecimento decisivo para a calidade dos nosos produtos, para poñelo no mercado e para valorizalo. Unha aposta pola calidade, aposta por o mellor valor dos mellores produtos da nosa terra. E tive a oportunidade de falar e decirlles que queremos unha Galicia limpia, nos seus mares, nos seus ríos e rías, unha Galicia co seu territorio protegido, o seu litoral cuidado, e unha Galicia onde cada vez teñamos mellores ingresos, mellores rentas, e onde ninguén teña que marchar e emigrar, como foi tradición co Partido Popular toda a vida na nosa comunidade. E ora, a última hora da tarde-noite, teño unha entrevista en directo nunha cadena de televisión nacional que abre o programa electoral no Obradoiro e que quere que ás 9 da noite este ali para facer a entrevista que corresponde, toca facer. Moitas gracias, ánimo, adiante.